Bueno, moi boas tardes a todos e a todas. Moitas gracias á Librería Cartabón por recibirme, por toda a amabilidade e facilidades que me puxestes. Nada, vou primeiro presentarme, chámome Ramón Mariño, aínda que os meus amigos sempre me chamaron Moncho, na familia tamén. Tedes todo o meu permiso pa chamarme así igualmente. E veño presentarvos un libro que se titula Fanzines en Galicia, en Galiza, unha breve e intensa historia da autoedición galega. Bueno, obviamente, supoño que, como moita xente, preguntaredesvos que é un fanzine. Pois realmente diríaivos que é unha publicación feita por aficionados pa darlle saída ás súas opinións e creacións relacionadas cos temas polos que senten atracción. Esto é unha definición moi académica. Realmente un fanzine é unha publicación que fai calquera persoa pode ser cun folio, dobrando pola mitade, escribindo e dibuixando o que lle dé a gana, e pode fotocopialo ou non, repartilo. Creo que ademais tamén pode, se quere, facer un, dous, tres ou catro fanzines nun mesmo día, en varios folios. Que define un fanzine? Pois mirade, os fanzines casi sempre son individualistas. Son individualistas porque poñen as cousas que a min me gustan. Por qué? Porque nas revistas, nos libros, no periódico, pois aparece o que lle apetece a outra persoa, pero nunca aparece o meu. Por eso é individualista. Poño o que a min me gusta. Poño as cousas que a min me gustan, pero como a min me gustan. Non hai ninguén facendo ou editando. Tamén pode haber outra xente que escribe comigo, pero eles poñen os seus textos de maneira independiente, é dicir, non hai edición no fanzine. Ás veces créanse comunidades arredor do fanzine, hai varios grupos de persoas, un grupo de persoas aos que lle gusta que van contribuindo, como? Con textos, dibuxos e incluso repartindo por aí. A distribución faise de man en man. Antes facíase, moitos deles repartíanse por correo postal, como os primeiros que empezaron no mundo. Outro rasgo definitorio é que non teñen beneficio. Me lo siento mucho, non vos vades facer millonarios. Os fanzines normalmente facíanse pa repartir entre amigos, entre persoas coñecidas ou entre grupos reducidos. Cando chegaron as fotocopiadoras, foi a verdadeira revolución do fanzine, porque os prezos eran baratos, podía repartilos entre moita máis xente, e salíache, se querías, cobrabas algo, pero pos gastos da fotocopia, grapado, e xa está. E despois repartías. Os fanzines están relacionados cun acrónimo, cunhas siglas que son DIY en inglés, Do It Yourself, faino ti mesmo, porque isto está relacionado coa historia do fanzine. Veredes, fanzine vén da contracción de fanatic en inglés, seguidor, fanático, en magazine, revista. Quen inventou o termo chamábase Russ Chavenet. Era un aficionado á ciencia ficción e os primeiros fanzines que naceron en Estados Unidos, porque naceron alí, o que é propiamente un fanzine, naceron nos anos 30 e eran sobre todo de ciencia ficción, imitando sobre todo os cómics de Flash Gordon e algúns tamén de Superman. Este señor, Russ Chavenet, e varios amigos arredor de Estados Unidos crearon o que sería hoxe pois as redes sociais, pero a base de a base de apartados de correos. Repartíanse os fanzines que facían entre eles, repartíanos, e morreu hai pouco Russ Chavenet, no 2008, creo. Como curiosidade direivos que era enxeñeiro, era computador do exército dos Estados Unidos, non é coña. Aparte diso, era xordo, era campeón de xadrez. Lo tenía casi todo para ser un genio. Hai un señor norteamericano que se chama Stephen Duncombe, co que contactei por internet, Que me dixo o seguinte: hai outras características internas do fanzine, rompen co políticamente correcto. É dicir, a partir dos anos 70, ahora empezo vos coa segunda parte da historia dos fanzines. Ata os anos 70, a maioría deles trataban temas de ciencia ficción primeiro, despois literatura, poesía, e outros temas relacionados coas artes plásticas, vale? Pero a partir dos anos 60, que nace a cultura underground, naceu a prensa underground. Pero hai unha diferencia, o fanzine non é prensa underground. A prensa underground repetía os mismos esquemas que a prensa común, a prensa diaria, vale? Gañaban diñeiro. Un exemplo moi cercano, a revista El Jueves, por exemplo, en España. Había unha revista americana que se chamaba American Lampoon, que era unha revista humorística, era prensa underground, pero gañaban moita pasta. Hai unha película sobre ela, recoméndola, é moi simpática a película, de verdad. A partir dos anos 70 resulta que hai unha crise económica moi grande, a do ano 73, que foi a do petróleo, e aí é cando en Europa, tamén en Estados Unidos, aínda que pouco, rompe o estado de benestar, sabedes? Antes casi que heredabas o posto de traballo, entón de repente, pois, nin hai traballo, a xente non se pode independizar, perdón, non poido comprar unha casa, e que faigo? Pois creamos as ocupas, creamos os fanzines pa editar nós, e creamos un estilo de música que se chama punk. Que pasa co punk? Que se aprendes os tres acordes, pois xa sabes tocar. E se non o sabes, pois aprendes a tocar como dé a gana. Recoméndovos un grupo que se chama The Ex, o X, que son holandeses. Aí veredes o que, digamos, herdan ese espírito punk da primeira vaga. E dígovos todo isto porque nesta época en Estados Unidos, bueno, no mundo anglosaxón sobre todo, dividiuse fanzine e cine. Pronunciábanse fanzine e zine. O fanzine seguiu sendo cousa de artes plásticas, literatura, ciencia ficción, pero o zine era xa política pura e dura. Era anarquismo, antimilitarismo, foron os primeiros movementos ecoloxistas, ambientalistas, pero no sentido máis, o sea, máis notorios, que xa se facían ver. E dábanse conta de que eles estaban á marxe. Por eso se autodenominaron a veces marxinais. Que quere dicir isto? Marxinal ten unha connotación moi negativa, verdad? No, a marxe é simplemente que non entras dentro do circuito das grandes ventas, non entras no circuito das grandes discográficas. O punk naceu iso, á marxe da música convencional. Acórdome que vin unha vez unha fotografía que era dun dos membros dos Sex Pistols, que poñía "I hate Pink Floyd". Por certo, a min gústame, encántame Pink Floyd. Pero, quero decir, querían facer esa música que non conseguía saír, e ao final, pois, con catro acordes, con tres cousas, fixeron música. E isto sucedeu cos fanzines, fixeron a súa propia prensa, as súas propias revistas. E eles, aínda que non sabían dibuixar, dibuixaban. Aínda que non souberan escribir, escribían. Escribían como lles daba a gana. Eles foron os que trouxeron os collage, que pa xente moi fina, en francés chámase détournement, que consiste basicamente en coller unha foto e despois facer unha fotomontaxe con ela, destruíla, cambiala. Non sei se sabedes do Sex Pistol God Save the Queen, hai unha portada, é a reina Isabel, en Gloria esté, que lle puxeron Sex Pistols, God Save the Queen, eso é un détournement. Entonces os fanzines a partir dos anos 70 foron máis políticos, sobre todo no mundo anglosaxón. Pero que sucedeu en Galicia e por extensión en España? Bueno, cando naceron os fanzines, non se había fanzines de ciencia ficción nos anos 60, pero eran tan minoritarios. Que creo que hai un único investigador en toda España, e ademais creo que está retirado, e apelídase curiosamente Jaureguizar, non sei se está emparentado co autor. Non sei se está emparentado, pero creo que sí, algo me dixo. O que sí sei é que nos anos 70, con esto da transición coas cuestións políticas, empezaron a nacer o que lle chamaban follas voandeiras, que estaban emparentadas coas follas de cegos. Sabedes o que eran? Aqueles cómics dos cegos que iban narrando unha historia. Pois ese mismo estilo copiárono grupos políticos, persoas pa protestar contra o franquismo. Había un home, Lokis, que se dedicou a facer esto en Lugo, chamábanlle prospectos parroquiais, que había unha película que nos gustaba ou non nos gustaba, pois facíamos un dibuxo e tal, e repartíamolos por aí polas tabernas, era moi tabernario todo aquelo, sí, pero claro, estaba prohibidísimo, se te collían, nunca te colleron, no, nunca, ao mellor unha multa, pero non quedaba en nada. O que sí, naquela época, chegou un cómic, que foi o primeiro cómic en galego, que se chamaba a Cova das Choias, perdón, pero isto non era un fanzine, era un cómic. Ademais de ser un cómic tiña unha diferencia con respecto aos fanzines, que a Cova das Choias tiña que ter ISBN, tiña que telo, porque se fixo en Suiza, e en Suiza era ilegal non ter o ISBN, nin ter un código, nin nada. Pero resulta que en Galicia aparecen estas publicacións dos anos 70, publicacións políticas. Se queredes ver, hai unha colección no CSIC en Santiago, que é a colección de Carlos Martínez, que foi o que trouxo a Cova das Choias a Galicia. E despois empezáronse a crear fanzines sobre todo nos anos 80. Empezou coa movida de Madrid e despois a movida na Coruña e en Vigo, e aquí apareceron varios fanzines, entre eles o máis coñecido era Tintimán, non sei se o coñecedes. Tintimán foi dos máis recoñecidos e aparte nos anos 90, bueno, teño que dicirvos algo brevemente. Isto saqueino dunha tese doutoral que é sobre os fanzines na época Fraga, de 1990 a 2005. Vale, eu estudiei esa década, dos 90 hasta 2005, pero nos anos 80 había moitos fanzines aquí en Vigo, tanto en Vigo como na Coruña. E repartíanse, facíanse intercambios entre eles, entre os creadores dunha cidade e outra. Logo, co paso do tempo, nos anos 90 empezaron a aparecer os fanzines con esa carga máis política, máis underground, sobre todo con moita música hardcore e punk que entraba en Galicia. Chegou tarde. Na transición aquí chegou todo tarde ou moi cedo. Chegaron os punks e ao mesmo tempo chegaron os hippies, e ao mesmo tempo que chegaban estes, pois chegaban os Redskins, ou chegaban todos os movementos que había en Europa e houbo antes, chegaron nesa época en España. O sea, un caos total, pero moi creativo. Nos anos 90, de aquí en Vigo, pódovos citar unha serie de fanzines. No 2005 había un que se chamaba Revoltosa, había outro do 99 Sons de Luita, había un que se chamaba This is puntos suspensivos Galiza, 2002, Costa Oeste, do ano 89, Carallada con K e Y, do 92, Look After Yourself, do 95, A Mala Hostia, sin H, Hostia, do 93, O guión Silencio, do ano tamén 93, e despois había un en Redondela, que empezou no 96 e morreu no 2000, que se chamaba Eche o Demo, que era moi bo. Tiña un formato revista, era todo collage, coñezo a unha das persoas que o levaba, creo que é profesor aquí na universidade, asociado, Alberto Román, non sei se vos sona a algún. El vivía en Redondela e fixo este fanzine. Os fanzines en Galicia a día de hoxe, pódovos decir que siguen existindo, o que pasa que iso, son moito máis individual, moito máis individualista. Os últimos que puiden ver eran creacións de persoas que se dedicaban á poesía e ao debuxo. Facían ao mellor tres ou catro, pero eran diferentes cada un. E íbanos deixando, pois, eso, por locais, por lugares, pero sin oficio nin beneficio. Polo simple feito de crear algo. E hoxe en día podes crear fanzines na rede, en internet? Sí, personalmente eu creo que sí. Podelo subir en formato PDF ou podes facer, non digo unha web, pero sí podes crear o teu fanzine a partir de diferentes ferramentas que existen hoxe en día que van subindo á rede. É dicir, podedes descargar isto libremente. Se non ten prezo e se non hai oficio nin beneficio, non hai edición, mesmo convidas a xente que engada cousas a esa web, se queredes chamarlle así, personalmente considero que é un fanzine. Quen queira consideralo vale, quen no, pois é moi libre de opinar. Ata aquí a miña presentación. O que quero, ou me gustaría moito que por favor fixerades preguntas. Gracias, que amables. Queredes preguntar algo? Entón, co auxe de internet, isto foi un pouco a menos ou? Sí, foi a menos. De feito, había un teórico en Escocia, na Universidade de Glasgow, chamábase Chris Hatton. Resulta que nos anos 80 creouse o primeiro programa pirata pa poder facer ti as túas publicacións piratas co ordenador, sen ter que recorrer á maquetación a man e tal. E iso xa era un fanzine. Pero chamáronlles, a catalogación é de e-cine, é de electronic, electrónico, pero este home di que no, eso xa non ten nada que ver porque está feito en internet. Mirade, é unha cuestión de teóricos, eu aí non entro. Personalmente considero que é un fanzine. Que as redes sociais, que simplemente a chegada de internet fixo esvaecer o fanzine, sí, pero non, eso non quere dicir que quitara a creatividade. Hoxe en día hai xente que sigue creando de maneira independente e segue subindo a diferentes plataformas. Unha delas é a Fanzinoteca de Poitiers en Francia, teño aquí, e despois sí, está eso, o e-cine, perdón, deixadme que mire a bibliografía porque había un par de webs, sí. Un señor que se chama Sam Moskovitz e que creou unha web chamada no, ai no, perdón, era Labovitz, Labovitz, John, e-cine List, a lista dos e-cine. HTTP, déixovolo despois copiado, se mo queredes pedir, vale? Escríbovolo despois. E aí sí que se poden encontrar diferentes creacións en internet. Sobre, hainas algunhas dos anos 80 que xa se empezaran a crear daquela. Tamén direivos que o spam naceu nesa mesma época. Non sei se aclarei algo ou... Un fanzine entón pode ser creado por unha persoa sola, Sí. pode ser creado por un grupo de persoas. Por un grupo de persoas, pero sempre, quero decir, se nunha revista escribes profesionalmente e che pagan, pero sabes que hai un editor que vai quitar, vai poñer, vai tal. No, no fanzine non sucede eso. Entón, por exemplo, un blog non deixa de ser un fanzine, en certo modo. En certo modo non deixa de ser un fanzine, porque escribes as túas creacións, pos as túas creacións e ninguén cho edita, non tes unha dirección, non tes un editorial detrás. Sí, pódese dicir que sí. Non ten que estar impreso. En principio, non necesariamente. Ahora, eso sí, hai xente que fai en papel, como dixen, e despois sobe en formato PDF, por se o queres descargar libremente. E con esto, sí. Eu mirei, bueno, agora me parece que está como moi en voga, non? Tamén de novo os fanzines. O que pasa é que a gratuidade como que se perdeu. Non? Entón agora miro moitas veces que hai fanzines, pero tes que mercalos. A persoa, non, que os fai. Sí. Entón non sei ata que, pero claro, é un formato que é igual aos fanzines dos anos 80 ou 90 que podes atopar da época pum de claro, entón, claro, como encaixa iso de un fanzine ou non fanzine? En canto a que tampouco está entrando a Hacienda, digamos, nin está entrando algo máis tal, senón. Vamos a ver, se non hai un respaldo se non hai un apoio editorial, se non hai algo oficial, segue sendo un fanzine. Pero por que o cobra? Mira, basicamente porque é un traballo, entendes? Antes, porque cando nós tiñamos un fanzine, vendíamolo, sí, a canto? Pois a 100 pesetas naquela, e despois a 1 euro. Entón, pa que nos daba? Pois pa pagar as fotocopias, punto. Pero nada máis. Ou senón, a vontade. Poñíamos, costa 100 pesetas, ou senón, a vontade. O que quixera dar cada quen. Se cobran, bueno, é o seu traballo, ten dereito a cobralo. Non, sí, está claro. Aínda que sexa en negro ou como queiras, pero segue sendo un fanzine nese sentido. Por qué? Porque está fora da oficialidade. O fanzine entonces non é algo que teña que ser regular tampouco, non? No. Ti podes facer un fanzine agora, Sí. facelo outro dentro de 6 meses. Sí, perdón. Eso, é moi efímero. Son publicacións moi efímeras. Hai algúns que, por exemplo, este que vos dixen, Hecho Demo, durou 4 anos, pero hai nos que ao mellor só duran un número. Despois non teñen unha periodicidade moi marcada. Sacas cando podes, cando queres ou cando xusto entre o penúltimo e o último número dun fanzine que fixemos, que pasou? Pasou un ano. Por qué? Eu estaba estudando, outro tamén estaba estudando, outro estaba traballando. Despois había fanzines que se facían tamén nos institutos, porque sei que en Ribadeo, Mondoñedo, eu son da Mariña Luguesa, contoume un rapaz que alí se facían fanzines animados por un profesor de filosofía. Pero por qué? Porque quería que se expresaran. Un tipo moi interesante. Xoan Moreda se chamaba. Aparte a súa periodicidade, o seu escaso tempo de vida. Por que era? Bueno, pois polo mismo que vos acabo de dicir, non había eses grandes respaldos que teñen as revistas, que teñen os xornais, e a xente pois cansaba de facelos, así de simple. Algunha cuestión? Sí, ti fixeches un fanzín como outras persoas, non? Sí. Entón eu digo, cando fas un fanzín con varias persoas, Sí. non hai liña editorial, cada un pode poñer o que lle dé a gana. Exactamente. Ninguén revisa nada, No. cada un escribe o que quere. No. No, é que va para nada. É que é iso, precisamente o fanzine naceu por iso, pa que cada quen expresase como quixera. Xa te xuntas con xente que máis ou menos. Sí, pero resulta que queres facer un fanzine, pois eu quero publicar isto, pois faino. Pero eu, por exemplo, descubrín nun fanzine que digamos era, entre comillas, dirixido por unha rapaza que me prestou a súa colección, e un día díxenlle, pero como se che colou esto? Era, a ver, dame un pouco de apuro, pero vouno contar, vale? Estamos en familia. Sí, era unha caricatura dun señor que se mete aquí na ría precisamente e pasa por debaixo da ponte de Rande, pero non pode pasar. Por qué? Porque ten un membro sexual enorme. Entón eu coñecía a rapaza que levaba todo isto e dixenlle, bueno, mira, xa sei que non había censura nin nada, pero como se che colou esto daquela? 20, 30 anos despois dixo, hostia, pois non o sei. 30 anos despois, dixen, pois amiga mía, se non te deches conta daquela. E logo sei que houbo, por iso mesmo, por falta de edición e de tal, houbo xente que foi, que quixeron ir a acusar directamente aos tribunais, pero ao final quedou en nada, porque non se atentaba nin contra a honra, nin contra a integridade moral, nin nada. Eran cousas xerais. Pero logo tamén había xente que dicía, oe, dille ao teu fillo que non siga escribindo eso, ou dille ao teu amigo que deixe de escribir, que non faga esas cousas, que tal e que cual. E senón xente directamente que che dicía, vouche dar, vouche dar. Ah, e o máis curioso, o desta rapaza, que era concretamente de Lalín,. Esto... Bo sitio, eh? Sí, bo sitio. En Lalín, precisamente, resulta que xa estaba o señor Crespo, sacaron un fanzine alí, de contracapa, sacaron o escudo de Lalín, fixeron un détournement sobre un lema. O lema era "Lalín pola cultura". Pois estes nenos, estes chavales, colleron o escudo, colleron o lema e puxeron "Lalín pouca cultura". Entón, o señor Crespo enfadouse moito, chamounos a capítulo, como dixo esta amiga, ala, como no instituto, ao despacho do director. <laughs> Entendedes? Que non seades así, que non sei que, sí, ó, sí, ó. Pois ese fanzine continuou moito tempo. Ese era o primeiro número e houbo seis. Así que está aquí nomeado as cousas claras. Despois sacaran outro que se chamaba Pedras contra balas, pero ese só tuvo un número. E logo un tamén moi chulo, pero que só tivo un número, foi Lixo Urbano en Santiago, que foi o fanzine da primeira casa ocupa que houbo en Santiago, que estaba na rúa Loureiros, pero foi desocupada, obviamente, e hasta hai uns anos aínda estaba tapiada co cemento do ano 90 e non sei cantos, agora é unha vivenda individual. E esa historia, se queredes algunha anécdota máis. Bueno, vou acaparar, estou acaparando tal e tal. Por Dios. No, pregúntoche, pode haber fanzines que sexan de deseños, de dibuxos ou Sí. ou habitualmente todos son No, vamos a ver. Hai un colega, teño un coleguita que é de Pontevedra, tamén vai facer outra tese sobre fanzines, pero sobre o lado máis artístico. Eu insistinlle, mira, por favor, cando vaias ler a tese, cando a defendas, dilles que non é o mesmo o cómic que un fanzine. Nun fanzine pode haber cómic, pero un cómic é unha historia liñal, cun guión, con debuxos, pero un fanzine pode ter cómics, pero ten outras cousas. O fanzine é moi libre. O cómic, no, xa hai unhas pautas, xa hai uns estilos, xa hai, como che diría eu, unha andamiaxe pa facer o cómic, etcétera. Síguese unhas certas reglas, un certo estilo, pero o fanzine é total e absolutamente libre. Ahora, eso sí, hai autores que comezaron facendo fanzines de cómics, debuxando cómics en fanzines, non sacaban nada, pero pouco a pouco fóronse dando a coñecer gracias a esto. O último caso que coñezo así foi un rapaz que se chama Cristian no. Ai. Jonathan Caruncho, creo. É de Ortigueira. Ah, sí. Ese rapaz foi ao Salón do Cómic da Coruña e alí encontrouse con David Rubin, con Manel Cráneo, con todos estes e dixéronlle, dibuxas ben, pero recomendámosche unha cousa, fai un fanzine antes con isto, quero dicir, fai o cómic, pero fai un fanzine. Fotocopia, reparte tal, e vaste dando a coñecer. E hoxe en día é un dos máis recoñecidos, un dos novos autores máis recoñecidos. Estes Manel Cráneo, Kiko da Silva, David Rubin, tamén empezaron, guionistas que estuveron con eles, empezaron facendo tamén fanzines e déronse a coñecer así, con fanzines, repartindos, mirando, mira de onde están hoxe. Algunha pregunta máis? Por fi. No. Bueno, pois espero que non vos aburrira. En fin, pois moitas gracias por vir.